A vivir que son 2 días Galicia. Luis Iglesias. ...24 minutos para unha do mediodía, Cadena Ser en Galicia. Xa temos a sensación de que o Brán está aí. Bueno, pois con el tamén chegan cousas que non nos gustan tanto, como son os incendios forestais. Lóxicamente, con as circunstancias novas, tamén é certo que nos últimos anos vense ampliando o calendario porque pode haber incendios forestais serios no inverno e xa casi o remate de outono. Este ano, despois dun inverno e dunha primavera, pois con temperaturas mornas e con bastantes chuvias, é de supoñer que teñamos unha abondosa vexetación, o que está moi ben, pero ao mesmo tempo ten os seus riscos. E esta mesma semana o presidente da Xunta avanzaba algúns aspectos do Pladiga, que é ese plan de prevención e defensa contra os incendios forestais, do que destacou o incremento dos medios aéreos, a reducción do número de parroquias de alta actividade incendiaria. O pasado ano eran 71, este ano son 28, o incremento tamén nun mes dos contratados temporalmente, e indicou que se incrementa tamén o uso das novas tecnoloxías para loitar contra os lumes. Mantense o contingente humano, algo máis de 7.000 persoas, e imos ver como precisamente o ven os profesionais. Ángel González Lens é o secretario xeral de APRIPOGA, que é a Asociación Profesional de Bombeiros e Bombeiras Forestais de Galicia. Ángel, bo día. Bo día, Luis. Creo que dixe mal, a Propiga, non? A Propiga, exactamente. Bueno, de vez en cando estas cousas pasan. Vostede disculpe. Ángel, estamos en mellores condicións que o pasado ano para facer fronte aos incendios forestais? Bueno, podríamos decir que a situación é un pouco excepcional, non? En diversas vertentes, non? Como ben dixetes antes, estamos ante unha situación meteorolóxica atípica que pode converter o verán en algo especial, non? Unha clara alternancia deses períodos chuviosos con estes períodos que van a vir de máis calor, que desecará a vegetación e que creará un combustible potencial para os incendios forestais, non? Por outra banda, temos o tema da prevención. Se fixo unha prevención eficaz neste tempo, pois dende a Propiga sempre insistimos na vital importancia desta prevención dos incendios forestais, unha prevención que o noso modo de ver non se arranxa ás portas do verán, non se arranxa cun plan específico, ni sexa cal sexa o presuposto destinado. A prevención debe ser algo a levar a cabo durante todo o ano e polo problema sanitario que tivemos agora, pois a prevención foi máis escasa que nunca, non? Claro. Pois ponse... Perdón, de feito, boa parte do persoal destinado ao que teria que ser esa prevención estivestes traballando, desinfectando centros de saúde, residencias de maiores e discapacitados, non? Exactamente, por necesidades, máis que nada da situación, tanto os bombeiros forestais como os agentes ambientais levaron a cabo de xeito voluntario pois alrededor de 6.000 desinfeccións en diversos tipos de instalacións, é algo que sin dúbida reforza o papel deste servizo nas emerxencias que ocorren no medio rural galego, pero tamén lle restou esas labores de prevención, esa realización das labores de prevención, non? Bueno, falabas desa prevención que non se puido facer como sería o ideal, ou polo menos como estaba máis ou menos prevista, que vai ser complicado facelo agora a toda velocidade porque son, pois, supoño que unha superficie moi ampla, que cada un ten a súa obriga, como poden ser os concellos, os particulares, lóxicamente tamén a administración autonómica, e ese Pladiga, ese plan especial que se aprobará a próxima semana, que terá, lóxicamente, que entraxe en vigor, fala, ou polo menos o presidente facía moito fincapé no tema dos medios tecnolóxicos, dos medios aéreos, creo que son 2 máis, etcétera. Eso está ben, supoño, pero non sei se é a panacea. O Pladiga, digamos que é un bo plan de incendios, non é a lei que o fundamenta, a lei de incendios tamén é unha boa lei. Só falta cumprir o que ali pon en certa medida. Non estamos falando dun documento pouco dinámico, por así decirlo, na cal non se están a abordar cuestións que deben mudar. En canto aos medios aéreos, por exemplo, valoramos moi positivamente o incremento destes, non? Pero esta valoración positiva pode ser algo que a mellorar, é dicir, por exemplo, as brigadas transportadas seguen a estar en mans de empresas privadas, non? É dicir, nun modelo de servizo público, eminentemente público, non pode darse que dun número de 13 brigadas só 3 se atopen en mans públicas.
Por outra banda, os medios humanos, podemos estar de acordo en que os medios humanos cheguen para facer fronte ás posibles adversidades que surxan. Pero se deben abordar determinadas cuestións dende a Consellería, como é, por exemplo, a cobertura mediante listas de contratación das baixas, das xubilacións que está a haber, e que non supoñan, por exemplo, que chegue a un incendio unha brigada con 2 componentes. E a ese mesmo reforzo ou cobertura de plazas está o incremento do tempo de traballo. A dirección é a correcta. Consideramos que o incremento paulatino do tempo de traballo é necesaria para que surxa unha profesionalización do sector e para que o persoal que atesora anos de experiencia unha formación non saia do sector porque a remuneración que percibe non lle permite vivir do seu emprego. Sobre todo porque hai unha parte que son fixos discontinuos, é dicir, que teñen unha contratación temporal, agora 6 meses, ata agora eran 5, e, bueno, é unha especie de formación que logo, en certo modo, se pode perder, porque se a un non lle compensa, pois intentará dedicarse a outra cousa. Exactamente. Nese aspecto tamén estamos, o que antes apuntabas, da tecnoloxía, desa inversión en certas cuestións que, evidentemente, a tecnoloxía ten que evolucionar, o servizo ten que evolucionar, pero eu creo que hai que ter un modelo de gasto que priorice aquelas cousas que xa funcionan con aquelas cousas que pode ser cunha eficacia que totalmente por demostrar, non? A tecnoloxía en xeral é un imán para a clase política, se xa útil ou non, pero demostrouse, por exemplo, co tema das casetas de vixiancia e sustitución dos vixiantes por cámaras, non? As cales moitas veces están inutilizadas por unha falta de visibilidade, necesitan dunha supervisión constante e que carecen da destreza interpretativa e de facilitación de información que si posúe a figura do vixiante, non? Tendo en conta que incluso estes poden desplazarse a outras zonas en caso de necesidade para obter unha maior visibilidade, non? Sí, incluso creo que en algún caso, por exemplo, pues non sei, dan datos falsos, erróneos, porque pode parecer que hai un incendio cando están interpretando un cambio térmico por outra razón que non é necesariamente un incendio forestal, pero eso sería entrar xa casi na casuística, decir, no, en caso por caso, e dicir, bueno, a tecnoloxía está moi ben, ten que ser un apoio, pero non pode ser a protagonista, salvo que sexa para unha foto e para que quede bonito como efecto propagandístico moitas veces. Volvemos un pouco, si queres, ao que nos espera nos próximos meses en vista de que o coronavirus, porque, por certo, que non sei se tedes protocolos tamén, porque, lóxicamente, as brigadas traballades en moitos casos pegado un compañeiro ou compañeira ou outro, e non sei se tedes protocolos correctos e os medios suficientes para evitar o contagio. Claro, no servizo estamos a vivir, como todos os profesionais, realmente unha situación extraordinaria e totalmente novidosa, non? É máis un sector, como ben diz, no que o contacto entre traballadores é habitual e constante. É necesario un desplazamento colectivo en vehículos a longas distancias, é necesaria unha estancia en lugares pechados, como son as bases ou os puntos de encontro, un manexo de toda a roupa que se poñen os bombeiros forestais, e que agora mesmo tamén poñen encima da mesa unha realidade obviada durante anos, non? Como é a falta dunha verdadeira rede de bases que acolla os traballadores dunha forma digna, non masificada, e que se equipen con taquillas, con duchas, e non como actualmente ocorre, non? A nivel de protocolos, hai uns protocolos xa fixados que foron obxecto de debate estes días entre as forzas sindicais e a propia Consellería, digamos que son uns protocolos creemos que suficientes, completos, os materiais se están empezando a suministrar, pero evidentemente estes protocolos e o propio problema en sí do coronavirus veremos tamén como nos pode penalizar en canto aos tempos de resposta, non? O cal é vital no servizo, non? Ter un tempo de resposta áxiles e responder ante as diferentes incidencias que se poidan producir. Ángel, pois o calla nos próximos meses, nas próximas semanas, teñamos poucas ocasións de falar porque non sexan noticias ou incendios forestais. Polo demais, será un placer falar contigo ou con calquera membro de Apropiga. Grazas por atendernos. Feliz verán, cando chegue. Moitísimas grazas, Luis. Gracias. Unha aperta, grazas ao secretario xeral de Apropiga, a Asociación Profesional de Bombeiros e Bombeiras Forestais de Galicia.